Covidiana, a festa da Virxen do Carmen, o Festival Osa do Mar, pero hai unha moi especial, a Festa Castrexa. Por que non vestimos de castrellos? Pois veredes, vestímonos de castrexos porque as primeiras aldeas de Galicia eran castros. Cantos castros había en Burela? Había 3 castros: Chao do Castro, Castro Novo e Castro de Castrelo. Como eran os castros? Estaban protegidos por un muro de pedra, non tiñan un foso defensivo. As casas e animais pequenos estaban dentro do castro. Fora estaba a traxeita metaluxa, para que non houbera incendios. Que forma tiñan os castros? Forma circular, con un muro de pedra e un teito de palla. Tamén tiñan unha pía e un forno á entrada. Como son os castros por dentro? Había unha lareira para cociñar, camastros de madeira con palla e chan de terra. Que comían os castrexos? Comían porco grande, peixe, marisco, carne, bebían leite, cervexa e auga. Como vestían? Con roupa feita de pel de animais. Eles mesmos decían. Cal era o oficio dos castrexos? Uns traballaban metais, outros eran escultores, outros traballaban na terra, pescar. Os castrexos eran pois extremos, pero pouco organizados, e por eso perdían moitos metais, eles fabricaban os seus. Sabemos tantas cousas dos castrexos? Gracias a arqueólogos que investigan os restos que se atopan en Burela, atopáronse 2 xoias moi importantes: o tasco clima e a casa. Había unha vez que se encontraba el torque nas tetas na vinculeira e encontrou o torque un viejo campesino que estaba echando las patacas e pensaba que eran as asas dun caldeiro, e hoy se encontra no Museo de Lugo.